Dende pequenos sempre nos dixeron que 2 por 3 é igual que 3 por 2, e así para todo par de números. Pero, e se houbese uns números para os cales non? Como é obvio, podemos dicir que 2 por 3 menos 3 por 2 é igual a 0. E se agora facemos z1 por z2 máis z2 por z1 é igual a 0, podemos definir o que se coñece como números de Grassmann. E o primeiro que obtemos é que o cuadrado dun número de Grassmann é igual a 0. Imos explorar máis. As funcións usuais que coñecemos pódense poñer como un polinomio de infinitos termos. Tentando facer o mesmo con números de Grassmann, temos que todas as funcións son lineais. E que máis podemos facer agora? Derivar e integrar. Ao derivar a función, sempre obtemos soamente o termo lineal desta. Entón, o seguinte sería integrar. A regra básica das integrais é que son lineais, e ademais, polo contexto no que as imos usar, exiximos a regra de integración parcial e a de invariancia baixo traslacións. Conducindo as reglas de integral de Berezin, que ao aplicalas nunha función danos soamente o termo lineal, coincidindo coa derivada da función. Algo importante é que de integrar en dúas variables de Grassmann, se cambiamos a orde de integración, temos un signo menos polo intercambio. Pero, que utilidade teñen estes números? Para empezar, en teoría cuántica de campos, os números de Grassmann serven para definir as integrais de camiño necesarias para campos de fermións. Por outra banda, tamén úsanse para definir supervariedades, que son variedades con coordenadas bosónicas e fermiónicas, e ademais teñen aplicacións en álxebra lineal, combinatoria e teoría de grafos. E tamén existen modificacións destes números nas que z1 por z2 é igual a z2 por z1, aínda que se conserva a propiedade de que z ao cuadrado é igual a 0. Agora que coñeces estes curiosos números, que outros se che ocorren?